Bueno, buenas noches a todas y a todos. A única definición que se me ocurre sobre a política ferroviaria do Goberno da Xunta é a súa ausencia. Esa non só a súa ausencia directa, porque non exerce as competencias que estatutariamente pode ter, senón que tampouco trata de incidir no que a política estatal sobre o ferrocarril en Galicia. Isto lévanos a realizar verdadeiras chapuzas que un goberno responsable nunca faría. Poño por caso que a mellora do tren entre a Coruña e Compostela non pase por o aeroporto de Lavacolla, cousa que en calquera país moderno, pois os aeroportos están conectados co ferrocarril, aquí, por unha absoluta negligencia do goberno da Xunta de Galicia, sumado á falta de interés do goberno central sobre as nosas comunicacións interiores, levou a que perderamos oportunidade de conectar o noso máis importante aeroporto con Santiago de Compostela e con a cidade da Coruña por ferrocarril. A ausencia desta política é unha irresponsabilidade que se repetiu nas obras do tren entre Santiago de Compostela e Ourense, que por non saber e non medir cuáles eran as verdadeiras necesidades nas melloras do ferrocarril entre estas dúas cidades galegas, pois por exemplo deixa fora localidades para nós tan importantes como poden ser o Carballiño ou Lalín, que van a quedar probablemente e non moito tempo si este ataque frontal do Estado continúa, pois van a quedar sin servicio de ferrocarril. Polo tanto, a alternativa galega de esquerda parécenos absolutamente acaído a reprobación do conselleiro de Transportes, xa sei que conselleiro de Medio Ambiente, Territorio e Infraestructuras, pero como non exerce nin de Medio Ambiente, nin en ordenación do territorio, xa chamo Transportes directamente, e se queren podo chamar de fomento das autoestradas inútiles, si con isto concretamos máis a definición. O que decía era que a nós nos parece a caída a recuperación do conselleiro por marchar incompetente, porque demostreu que non ten capacidade, que non tuvo capacidade en todos estes anos que leva aí de planificar as infraestructuras, tanto por estrada como por ferrocarril, necesarias para o conxunto da poboación galega. Polo tanto, nós vamos a apoiar esta petición de reprobación do Bloque Nacionalista Galego. Evidentemente, visto o tratamento que o Estado está a dar ás nosas escasas e moi malas infraestructuras de ferrocarril, que as quere eliminar daqueles sitios onde non existe prácticamente outra alternativa, como aquí xa se dixo, pois, polo tanto, consideramos que debe ser a Xunta de Galicia, evidentemente, con outro conselleiro, non como con este que temos agora, ainda que parece ser que non exerce moito, pois, estamos tamén de acordo en que se deben transferir as competencias en ferrocarril interior, que se debe crear a Compañía Ferroviaria Galega e, evidentemente, que se deben proceder de xeito inmediato a mellorar un montón de líneas que unen cidades moi importantes, como poden ser Ferrol e a Coruña, Vigo e Ourense. Pois que nos creemos que non nos podemos permitir unhas vías que foron diseñadas hai máis de 100 anos e que xa é hora de que chegue a modernización a este tipo de infraestructuras. Ademais, isto debe ser complementado con outro tipo de traballos que teñen que ir encaminhados a mellorar globalmente o transporte no noso país, como pode ser en algunhas zonas o transporte marítimo, como existe en países
tan atrasados para algunos de ustedes, como puede ser Noruega, que apuesta por el transporte público, como puede ser Suecia u otros países del norte europeo, que muy mal volvieron a hacer históricamente. O sea, que la política que ustedes desenvolven es absolutamente a contraria que vienen desenvolvendo en estos países. Nos consideramos que ahora los ferrocarriles, por responsabilidades, por motivos los que ya falei aquí en moitas ocasiones, porque consideramos que un medio de transporte que puede igualar de una forma más importante el conjunto de los ciudadanos, que puede hacer que la movilidad de nuestros ciudadanos no dependa tanto de la capacidad económica que tengamos como depende actualmente, y nos creemos que existen un montón de alternativas que hay que estudiar, que probar. Porque el problema fundamental, como venho diciendo, en lo que se refiere al transporte público en Galicia, que no se falla absolutamente nada. Eu, o Partido Popular, se fixese algo neste eido e se equivocase, pois equivocarse é humano e as persoas que traballan tratan de mellorar as cousas, sinceramente, normalmente se equivocan, non? Ainda que normalmente se vai progresando, porque cando hai ilusión e ganas de facer se suele mellorar. Pero, por desgracia, no noso país, en Galiza, a Xunta, como veño dicindo, non fai absolutamente nada, ni tan siquera intenta, ni tan siquera busca para sí o dereito a se poder equivocar, e así vamos con infraestructuras de ferrocarril no século XIX, cando estamos no século XXI. E o pouco que hai ese goberno presidido por un tal Rajoy, pois o que quere facer é un pouco que temos quitarlo. Por lo tanto, tamén nos vamos a apoiar a moción do Partido Socialista, que vai simplemente na dirección de que se suprima este lesivo plan ferroviario para o noso país e que se garanta o servicio público a todas as persoas, independentemente que vivan nas cidades ou que vivan no noso medio rural, porque nós, desde a Alternativa Galega de Esquerda, consideramos que todos os cidadáns galegos teñen que ser iguais e teñen que ter os mesmos servizos independentemente da zona do país onde residan. E, polo tanto, como consideramos que ambas mocións aquí presentadas son compatibles e que o que reclaman é unha mellora sustancial do ferrocarril en Galicia, que contribuiría a mellora do servicio e a mellorar a movilidade do conxunto dos nosos cidadáns, independentemente de onde vivan, independentemente dos seus recursos económicos, e, polo tanto, vamos a apoiar. Máis nada, moitas gracias. Muchas gracias.